Maribel Quiroga Verdeal, falando de cancro e animais. Un aplauso. Moitísimas grazas por vir. Quero confesarvos que da que estaba nerviosa era eu. Levo moitos anos dando docencia, pero o de facer divulgación é outra historia. Entón, é un exercicio moi interesante no que nos temos que ir metendo, porque sí que temos que contarvos, os que non estades na universidade ni na investigación, o traballo que facemos. Entón, quería empezar antes contándovos que formamos parte dunha agrupación estratégica que se chama Biorredes, e iso fará que moitos dos poñentes que veredes hoxe e tamén o próximo día teñan este logo. A agrupación estratégica Biorredes o que busca é sumar forzas de investigación tanto no campus de Lugo, fundamentalmente no campus de Lugo, pero tamén co campus de Santiago, en torno ao que é a produción primaria sostible. Entón, somos 16 grupos de investigación que traballamos neste ámbito, que buscamos reforzar esa investigación, captar talento, formar mellor os nosos investigadores, os nosos estudantes, formar tamén o entorno productivo que temos en Galicia e divulgar. E esa pola razón que me encontro hoxe aquí. Teño a sorte de que coordino un grupo de investigación en anatomía patolóxica veterinaria na Facultade de Veterinaria. Os anatomopatólogos somos especialistas veterinarios, ao igual que na medicina humana. Existen especialidades, tamén as temos en veterinaria, e o que facemos os patólogos é diagnosticar as enfermidades desde un punto de vista morfolóxico. Cal é a pinta que teñen as lesións para saber cales son as enfermidades. Entón, a ferramenta que empregamos é o microscopio. Cando pensaba que tipo de charla podería encaixar nunha xornada como a hoxe, pensei que o cancro é un tema moi de actualidade, que todos temos moi presente, sempre temos alguén moi cercano que, desgraciadamente, o mellor ten esta enfermidade, pero no caso dos animais tamén é unha enfermidade moi común, e entón parecíame unha charla que podería ser bastante atractiva e que podería tamén dar resposta a algunhas preguntas que se plantexa ou que se presentan cando se fai un diagnóstico de cancro. O problema sanitario máis importante tanto en medicina humana como en medicina veterinaria. E cando falamos de cáncer, falamos de moitísimas enfermidades que son moi variadas entre sí, pero que teñen un punto en común. E é que as células que forman parte dese tumor volvense tolas. As células canceríxenas son células que de repente saltanse todos os mecanismos de control que teñen os tecidos e empezan a multiplicarse, a dividirse dunha maneira moi rápida e moi descontrolada, destruindo o propio tecido para o que foron programadas e invadindo outros territorios, movéndose polo organismo e producindo metástase en outras partes. E iso que entendemos por cancro. Pero non todas as lesións, nin todos os bultos, nin todas as proliferacións, esas masas que se observan tanto en humana como en medicina veterinaria, son cancro. Sempre que existe unha sospeita de que unha enfermidade pode ser cancro, se debe facer estudios laboratoriais. E aí os patólogos temos un papel primordial, porque sempre teñen que pasar as mostras por un laboratorio de histopatoloxía, que é a ferramenta que nos empregamos. Entón, os clínicos veterinarios, cando teñen unha sospeita de un problema oncolóxico, teñen dúas técnicas fundamentais para aplicar, a igual que en medicina humana, a citoloxía e as biopsias. A citoloxía é moi práctica en veterinaria porque é moi barata. Nós non temos un Sergas, entón temos que recurrir tamén a técnicas que sexan moi sinxelas e moi fáciles de aplicar e que sexan moi resolutivas. Pois a citoloxía o que permite é extraer desas masas que proliferan, desos tumores, desas neoplasias, porque son todo términos sinónimos, unha parte representativa desas células soltas, é como se nós dun edificio colléramos solamente as persoas que están dentro dese edificio, valoralas ao microscopio, para iso o que se fai é tinguilas con os colorantes que son moi fáciles de aplicar. Miranse o microscopio e esta é unha imaxe dunha citoloxía correspondente á masa que se observaba neste cal, localizada no que serían os nódulos linfáticos, nos ganglios linfáticos. Para non saber se unha lesión ou unha proliferación ou ese suposto tumor se trata de un cáncer ou non, temos que valorar as características que teñen esas células que nos extraemos. Entón, dependendo da forma, do aspecto que teñan esas células, caracterizamos os tumores ou esas neoplasias en tumores malignos, e tumor maligno é sinónimo de cáncer ou tumor benigno.
A citoloxía, en xeral, é unha técnica que nos axuda a discernir ou a separar lesiones neoplásicas de outro tipo de neoplasias, nos orienta un pouco sobre o diagnóstico, pero non é a técnica definitiva. Para establecer un tratamento, para saber o pronóstico dun proceso patolóxico e cancerígeno, necesitamos facer estudios histolóxicos. A técnica que se emprega é a biopsia, e a biopsia o que fai é extraer toda a masa, tal maneira que non solamente sacamos os individuos que estaban nese edificio, sino que sacamos todo o edificio con todos os componentes. Vai o ascensor, vai a escaleira, van as habitacións, vai todo nese componente. Porque para estudiar o cancro necesitamos coñecer todos os componentes que forman parte dese proceso. Entón, evalúanse, como se fai en calquer laboratorio de histopatoloxía, as mostras que se envían aos laboratorios van fixadas en formol tamponado 10%, que é o fixador universal non todos os laboratorios, se tallan en peciñas máis pequenas que se meten en estos cassettes e despois se pasa a través de un dispensador de parafina co que fai e incluir esas mostras, darlle máis consistencia, poñerlas máis duras a través de parafina para que se podan cortar nun microtomo, se colorean cos colorantes tradicionais nos laboratorios de histoloxía, que son a hematoxilina e a eosina, que son os colorantes de rutina, e posteriormente se evalúan ao microscopio. Para poder diagnosticar as enfermidades, necesitamos coñecer as estructuras dos tecidos. No caso do cancro, para entender a naturaleza desta enfermidade, temos que coñecer os diferentes componentes dos distintos tecidos. Cada unha das células que forman un tecido teñen capacidade de perder ese control e convertirse en células canceríxenas. Na imaxe da esquerda, da vosa esquerda, tedes un corte histolóxico da pel dun can. Aquí tedes a epiderme, aquí, por aquí. Isto sería un pelo, isto serían as glándulas asociadas a un pelo, glándulas tipo sudoríparas e glándulas de tipo sebáceas. Estas son as que producen o sebo, a grasa que protexe a pel de todos os animais. Na imaxe da dereita tedes unha biopsia desta lesión. Fixadevos como se produce un crecimento de maneira expansiva, como unha masa moi grande de estructuras como estas que veis aquí, que se parece moitísimo a esta. Estos son células tumorales, pero todas elas o fan, ese crecimento que é expansivo, exagerado, o fan dunha maneira bastante controlada, porque temos aquí unha línea pola que podemos dibuixar e determinar hasta onde chega ese tumor e as características desas células parecense moitísimo a estas. E entonces eso fai que se diagnostiquen as células como células benignas. E entón o tumor recibe o nombre de tumor benigno. Trataríase do que se chama un adenoma. Cando os tumores son malignos, o que fan é que as células olvídanse de para que estaban programadas, parecense nada a quen tiñan que parecerse e empezan a ter aspectos moi variopintos e empezan a destruir os tecidos. Algúnas delas, por exemplo, se o tumor se encontra na pel, pode destruir a epiderme, producir úlceras, pérdida da epiderme que recubre a lesión, producirse hemorraxias. Todos estes puntos roxos, vermellos que vedes por aquí son eritrocitos que se están extravasando porque as células tumorales se están metendo hacia a epiderme. Nos fixámonos nas características das células. Para saber se os tumores son benignos ou malignos, se se trata de cancro, temos que saber que características teñen esas células. E as células tumorales se caracterizan porque son células que teñen núcleos moito máis grandes que os normais. Para que vos fagades unha idea, na imaxe da esquerda temos un corte de o que sería un tramo del intestino del colon normal. As células son moi civilizadas, están todas colocadiñas en empalizada, que chamamos os patólogos, unha detrás de outra, teñen unha pequena vacuola na parte máis superficial, na parte apical, e os núcleos todos colocadiños na parte de abaixo. Este é o moco que producen as células do colon. Na imaxe da dereita temos un adenocarcinoma, que é un tumor maligno, un cancro de colon. Aquí as células, o orixe é como esta, deberían de ser como esta, sin embargo non se parecen en absoluto a estas células. Son moito máis descontroladas, forman agrupaciones moi desorganizadas, teñen núcleos moi grandes, con formas moi raras, con nucleolos, que é o que organiza a división celular, moi alterada, e despois hai estructuras como esta que son mitose, porque se as células tumorales están dividindo de maneira moi descontrolada, unha das características que presentan é que teñen abundantes mitoses, formas de división.
É dicir, que se comportan como verdadeiros terroristas. Nos, cando estamos ao microscopio e vemos células deste tipo, podemos predecir que son células que teñen capacidade de destruir os tecidos cercanos, que teñen capacidade de invadir os vasos linfáticos e que, ademais, teñen posibilidades de producir metástase en outros territorios. Temos técnicas de diagnóstico que nos permite caracterizar esas células para establecer tamén métodos de diagnóstico millores e, ademais, de establecer formas de tratamento, quimioterapia, radioterapia, según como conseguimos marcar ou identificar esas células. É dicir, podemos etiquetalas. Temos, ademais, a posibilidade de facer necropsias a partir dos animales mortos, e iso nos permite, en investigación, obter mostras de moitísimo valor biolóxico para o estudo das enfermidades. E iso está tendo nos últimos anos unha gran importancia, posto que está surxindo, que se chama oncoloxía comparada, e se están utilizando os animais domésticos como modelo de estudo para o cancro en humana. Compartimos moitos tipos de tumores, os humanos e os animais. Despois de coñecer o xenoma do can, estás avanzando moitísimo nos últimos anos no coñecemento do cáncer, encontrar modelos animales no can que sirven tamén para coñecer mellor o cancro nos humanos. Algúns exemplos son o carcinoma de células escamosas, o coñecido carcinoma asociado ao efecto do sol, os melanomas, os linfomas e o cancro de mama. No cancro de mama estamos encontrando similitudes, por exemplo, en receptores hormonais, e o que despois axuda para establecer diferentes terapias con hormonas. Ou algunhas mutacións como a BRCA1 e 2 que provoca que os tecidos perdan o sistema de reparación do DNA e sexan células máis inestables e sexan máis capaces de producirse tumores moi lesivos. Claro, se vos digo BRCA, dice, bueno, esta que dice, non? Pero se vos digo que este é o gen que tiña mutado Angelina Jolie, probablemente sí que vos sonará moito máis, e que se recordades, fai uns anos, houve moitísima sona nos medios de comunicación porque Angelina Jolie decidiu, porque tiña unha mutación que se debía, bueno, que tiña na súa familia unha mutación hereditaria, que se iba a facer unha mastectomía bilateral preventiva cando non tiña diagnosticado o tumor, e iso fixo que se chama o efecto Angelina Jolie. Hai un montón de traballos, se facedes unha búsqueda nos buscadores de Google, veredes que hai 51 artículos no ano 2013 que nombran Angelina Jolie e que estudan esa situación. Que fixo? Bueno, pois cambiou tamén a percepción do que é o cancro e a xenética, a importancia que ten a xenética no diagnóstico das enfermidades. Como conclusión, que vos quero mandar como mensaxe? Que os animais e os humanos compartimos moitas enfermidades, que o traballo conxunto de médicos e veterinarios permite avanzar moitísimo no coñecemento das enfermidades, e que no cancro probablemente encontraremos nas nosas mascotas e nos nosos animais algunhas das respostas que se buscan para controlar esas células que perden os mecanismos de control. E moitísimas grazas por vosa atención.